Hola, bos días, a que te dedicas? Bos días, eu estou facendo escenografía a diseño de costume para ópera, teatro, estas cousas. Cal é a túa experiencia, que che gustou, que non che gustou da túa carreira? Bueno, realmente eu fixen Belas Artes e este ano pasado o que fixen foi un máster en escenografía e o que menos me gustou foi facer maquetas porque hai que ter moita paciencia e ser moi preciso, pero é indispensable, entón hai que facer a veces cousas que non gustan tanto para chegar a facer as que te gustan de verdade. Iso de que tan poucas persoas se adiquen á escenografía Bueno, eu creo que hai poucas que sexan coñecidas, pero aquí, por lo menos en Londres, hai unha asociación de diseñadores e hai bastante xente no mercado. En España non sei exactamente como andan as cousas de escenógrafos porque acabo de meterme no mundo este e aún non he feito todo o traballo que tiña que facer para... Cales son os teus planes de futuro? Bueno, os meus plans de futuro é deseñar a miña propia ópera dende o principio, pues, ter a oportunidade de estar asistindo ou axudando, por exemplo, a Sdevlin, a algúns dos deseñadores así máis importantes do panorama internacional. Bueno, pois moitas grazas. Moitas gracias.